Moi bons días, moi buenos días. Comeza o pleno ordinario do mes de xuño, que está movido de día por un acordo entre todos os grupos, e iniciamos... Temos aí o orden del día. Tienes aí, non? Sí. Sí que te veía el del outro día. En primer lugar, temos a aprobación das actas das sesións anteriores, ordinaria de 14 de maio e urxente, extraordinaria urxente do 21 de maio. Algún comentario nos... Sí, adiante. Bos días a todos e a todas. Na sesión ordinaria do Pleno do Concello, celebrada o día 14 de maio, na páxina 3, parágrafo 3, onde di: ademais, hai que sumarlle a eses investimentos previstos os que están no capítulo 7º para a obra de mellora da mobilidade peonil en Baredo, que será licitada e executada pola Deputación de Pontevedra, pon cofinanzamento deste Concello, e ten que dicir cofinanzamento, é cofinanciado. E despois tamén, co que respecta á acta da sesión extraordinaria urxente do Pleno do Concello de Baiona, celebrada o día 21 de maio de 2025, na páxina 7, parágrafo 1, hai varios erros, entón casi é preferible que lea directamente como debería de quedar, porque sobra na segunda liña un non, sobra tamén un artículo de máis para baixo e un artículo lo que habería que incluir. Entón, casi mellor leo o parágrafo como quedaría e o sustituímos. Entón, o parágrafo debería de quedar: por ello, lamentamos que desde el Grupo Socialista y desde el BNG se pretenda generar confusión y alarma al querer presentar, ahí es donde sobra un no, al querer presentar una actuación técnica como una supuesta ampliación encubierta sin control. La realidad es bien distinta. Estamos ante una obra contemplada en el plan urbanístico aprobado hace 10 años, avalada por los informes técnicos correspondientes y tramitada conforme a la legislación sectorial, y dirigida a mejorar los servicios, la calidad urbana y paisajística de nuestra fachada litoral. Y ahora, señor Gómez, para que le quede claro, desde el Concello de Baiona y este equipo de gobierno defendemos la protección medioambiental, ahí faltaría una coma, los servicios de calidad, y valoramos positivamente la ordenación de las instalaciones náutico-deportivas en ejecución, al considerar que la situación actual lo que genera es un impacto paisajístico negativo sobre el frente marítimo del municipio, y apostamos por un modelo de desarrollo respetuoso con el entorno, basado en el seguimiento y cumplimiento riguroso de todas las determinaciones de protección medioambiental exigidas en los documentos y en el informe de compatibilidad con la estrategia marina de la demarcación noratlántica, emitido, repito, por el Ministerio para la Transición Ecológica y Reto Demográfico, en línea con los principios de desarrollo sostenible y el crecimiento azul que inspira nuestra acción de gobierno. Sin más, muchas gracias. Es la totalidad de la... O digo para todos que se afagades, o pleno non recolle manifestacións. Isto non é un diario de sesión, non é o Congreso dos Diputados e o Senado. O que obliga a lei de base de réxime local é a recoller as votacións, o acordo que se adopte e unhas manifestacións sucintas do que se fala no plenario. É dicir, non tengo, a acta non tengo obligación a usa, ni luego de asinala, un acta onde recolla fielmente, literalmente, con comas e puntos, porque unha, en primer lugar, eu cando escoito as grabacións e cando escoito a Mausa, realmente nunca falamos como pensamos que falamos, e me pasa a mí, cando intervengo neste plenario, que moitas veces penso que digo as cousas de unha determinada maneira e os puntos e as comas non as meto onde. Entón, tampouco lle podemos pedir á administrativa que fai a acta que faga de cláusula de estilo. No, era unha matización porque cambiaba o sentido. Unha vez queredes que se recolla algo de maneira literal, solicitades que se recolla de maneira literal, se os sabedes para outros plenarios, solicito que se recolla literalmente isto. Entón, se pasa por escrito para que se recolla con puntos e comas. Porque senón, a ver, eu sei que hai puntos máis sensibles que outros, pero podemos estar así con todas as actas, porque eu imagino que todas as intervencións que fai, tanto o señor alcalde, como a miña propia, como a de Llave, como de Carlos, como de calquera
a ver, despois cando queda transcrito non queda, o sea, non somos Cervantes, vamos, non queda... No, de feito hai máis, Jacobo, máis cousas, o que pasa é que estas en concreto cambiaban o sentido da... Moitas veces, a administrativa que fai a transcripción dos audios ás actas, moitas veces ela me pregunta, oye, mira, máis ou menos que se recolla o sentido, que o que manda, Efectivamente. Que o que manda a lei, pero tampouco ten que recoller xusto... Que é o caso, que... No, digo por o tema das comas. Sí. No, eu digo da coma non por o sentido da coma, non, sino por... No, pero me gusta aclararlo para que saibades que non se vaya a recoller Efectivamente. absolutamente todo o que se di no plenario. No, aí creo que o importante é que había un no, Sí, sí. Que era negativo, que claro, que cambia, que é a contra. é o que cambia, Ou sí. cando algún concelleiro manifesta unha opinión e resulta que queda recollida de outra maneira, evidentemente se cambia. Faltaría Pues, máis, pero vamos. Se Digo pasa... para que saibades Sí. que non vamos a estar rectificando as actas por aquí, a pausa me gusta que vaya mellor aquí, ou que No, vaya aquí, no. ou... Está claro. Alguna modificación máis? Algún comentario máis acta? Votamos entonces con esas pequenas modificacións as dúas actas. A favor? Unanimidade. Pasamos ao punto número 2, expediente 2603 do 2022, do inventario do catálogo de bens. Ten a palabra doña Ruth Alba. Trátase de a titularidade dun camiño nomeado Fonte da Pedra, sito en Belesar, Urgal, número 73. As conclusións do informe de secretaría, á vista dos expedientes, falan de que non existe suficientes indicios para modificar o inventario de camiños, incluindo no mesmo tramo de camiño solicitado, vista que dita porción de terreno non se atopa grafado na planimetría do xón, nin figura destinado á vial municipal, que do nivel de servicios existentes e de conservación non se pode deducir unha manifestación de dominio por parte do Concello e de que da descripción feita no informe técnico non parece resultar un aproveitamento xeral no sentido de que sexa habitualmente utilizado ou aproveitado por calquera cidadán, nin tampouco documentación algunha que acredita a titularidade pública da citada parcela. Por isto, elevamos ao pleno da Corporación, previo ditame da Comisión Informativa, a adopción do seguinte acordo. Primeiro, desestimar a solicitude presentada para incluir unha porción de terreo sito en Urgal como camiño no inventario de camiños e vías do Concello de Baiona. Segundo, dar traslado deste acordo á interesada mediante a notificación do mesmo co réxime de recursos aplicables. Don Carlos Gómez. Moitas gracias, bo día a todos e a todas. Por se entendín mal e que non volva a haber un erro na acta, o alcalde creo que fixo referencia ao expediente 2103 en vez de 2101. O perdón, 2603 en vez de 2601. Digo por se acaso, Sí, 2601, sí. Vale. Perfecto. Bueno, como sempre, neste tipo de expedientes, os informes técnicos son os que avalían, neste caso, pois, darlle o sí ou non a esa reclamación feita polos veciños, neste caso desfavorable. Nos imos a votar a favor neste caso da resolución. Don Iago Pereira. Grazas, señor presidente. Bo día a todas e a todos. Igual, informes favorables, votamos a favor. Procedemos a votación. Votos a favor. Unanimidade. Pasamos ao seguinte punto orden do día, punto número 3, expediente 1176 de 2024, inventario e catálogo de bens. Ten a palabra doña Ruth Álvarez. Estamos ante unha declaración de parcela como parcela sobrante. Visto o informe conxunto de Secretaría e Intervención de data 29 de 2024, propoñemos ao Pleno da Corporación, previo ditame favorable da Comisión Informativa, a adopción do seguinte acordo. Aprobar inicialmente a declaración como parcela sobrante dunha porción de terreo... Perdón. Perdón. É un recurso, disculpade que saltei, collen máis follas no anterior para retirar.
Trátase dun recurso interposto contra o acordo plenario do 9/4 do 2025, no que se desestimaba a solicitude que se presentaba de excluir unha parcela do inventario porque non se desprendían indicios suficientes que permitiran deducir a titularidade da parcela a favor da solicitante. Elevamos ao Pleno da Corporación, previo ditame da Comisión Informativa, a adopción do seguinte acordo: desestimar o recurso interposto contra o acordo adoptado polo Pleno da Corporación da súa sesión ordinaria de data 9/4 do 2025, que se proceda a notificación da resolución do presente recurso de reposición aos interesados no presente procedemento. Don Carlos Gómez. Moitas gracias. Igual que no punto anterior, imos votar a favor da resolución. Don Iago Pereira. A favor tamén. Votamos a favor, unanimidade. Pasamos ao seguinte punto de orden do día, expediente 2265 do ano 24. Agora sí que se trata da declaración de parcela como parcela sobrante. He visto o informe conxunto de Secretaría de Intervención de data 29 de 10 de 2024. Propoñemos o Pleno da Corporación, previo ditame favorable da Comisión Informativa, a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente a declaración como parcela sobrante dunha porción de terreo da inicialmente cedida con data 28/5 de 2006. Cesión que inicialmente contaba cunha superficie de 147,20 metros cuadrados nunha parte correspondente a 65,20 metros cuadrados correspondente ao lindeiro norte da parcela. Segundo, aprobar a descripción da parcela sobrante de conformidade co informe técnico de data 23 de 10 de 2024, que as características que veñen nos documentos. Terceiro, de proceder a enaxenación da citada parcela con carácter previo, se deberá proceder á valoración da parcela sobrante. Cuarto, que se proceda á apertura dun período de información pública por prazo dun mes mediante anuncio publicado no Boletín Oficial da Provincia e no taboleiro de anuncios do Concello. O expediente, durante ese período, quedará a disposición de calquera interesado que desexe examinalo e poderánse presentar as alegacións que se estimen oportunas, quedando a súa disposición a sí mesmo na sede electrónica deste Concello. Don Carlos Gómez. Moitas gracias. Votamos a favor tamén deste punto. Don Iago Pereira. A favor tamén. Procedemos a votación. Votos a favor. Unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, punto número 4 do orden do día, que é o 5, expediente 1987 de 2025, sobre un convenio que traemos a aprobación. Ten a palabra doña Ruth Álvarez. Traemos un convenio do proxecto de regeneración e mellora do estuario de Afo de Millor, que é o plan de sostenibilidade turística en destino a despensa de Galicia, que trátase dun proxecto estratégico que busca valorizar e promocionar os produtos agroalimentarios galegos de calidade vinculados ao territorio e á sustentabilidade. A súa idea principal é converter o territorio GDR nun referente da alimentación identitaria, saludable e sostible mediante a dinamización do medio rural, o impulso ás producións locais e a creación de novas canles de comercialización e promoción tanto a nivel nacional como internacional. Ademais, pretende transformar o modelo turístico do territorio aproveitando o potencial da súa enogastronomía, integrando a experiencia alimentaria como eixo central da oferta turística galega. A actuación que se propón concéntrase como unha intervención de regeneración dun espazo moi próximo ao paseo marítimo e a elementos patrimoniais relevantes, co obxectivo de garantir condicións de seguridade e confort para os usuarios, ao tempo que se mellora funcional e estéticamente o entorno. O conxunto proxectado pretende tamén optimizar o aproveitamento turístico dos recursos naturais e culturais, reforzando a súa protección e conservación. O emplazamento de obxecto das actuacións vai a ser
nun pequeno espazo identificado como vial aglomerado na rúa Julián Valverde, contigua a desembocadura sur da ponte románica da Ramallosa, no concello de Baiona. Un pouco como resumo, tamén decir que neste caso estamos a falar dunha execución dunhas accións cuya inversión corresponderá ao GDR 14, financiándose o 100% con fondos Next Generation. E o custe total da actuación que se pretende ascenderá a 65.898,64 euros, IBE incluído. A vista do exposto, propoñemos ao Pleno da Corporación, previo ditame da Comisión Informativa, a seguinte proposta de acordo. Primeiro, aprobar en pleno o borrador do texto do convenio de colaboración entre a Asociación de Desenvolvemento Galicia Suroeste EU Rural e o Concello de Baiona para levar a cabo a actuación proxecto de regeneración e mejora del estuario do Miñor, en el marco de las inversiones para la adaptación al cambio climático y prevención y gestión de riesgos específicos de los territorios de costa del xeodestino do PSTD a despensa de Galicia, no marco do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia financiado pola Unión Europea Next Generation EU, co seu contido íntegro recollido na parte dispositiva da proposta. Segundo, autorizar o señor alcalde a firma de cantos documentos sexan necesarios derivados da aprobación do convenio. Terceiro, comunicar o acordo adoptado á Asociación de Desenvolvemento Galicia Suroeste Eurorural. Muchas gracias, don Carlos Gómez. Moitas gracias. Un plan estratégico comenzou no anterior mandato entre todos os concellos do GDR 14, que hoxe é unha realidade para a nosa vila, polo tanto, hai que darse a noraboa, e o Partido Socialista vai a votar a favor do asinamento deste convenio. Muchas gracias, don Iago Pereira. Sí, o BNG tamén vai a apoiar este convenio, unindo o que acaba de decir o Partido Socialista. Creo que ao final é un éxito de todos e todas os que formamos parte deste plenario, sexa do color que sexa nos distintos anos. Moi ben, procedemos á votación. Votos a favor? Unanimidade. Moi ben, seguimos ahora en actividade de control. O 6 é o expediente 2414 de 2025, acción de contrarrelación de decretos de xuño 25, e ahora levamos hai tres mocións por urxencia. Vamos a pasar unha para vos e outra para o BNG tamén. Empezamos polo que querandes. Hai que votar primeiro a urxencia, porque son as tres veñen por urxencia. A que querandes. Empezamos por a que mixta Porto Deportivo, a que dous, non? Procedemos á explicación de urxencia e despois votamos. A urxencia destas, tanto do Porto Deportivo como tamén pola celebración do Día Internacional do Orgullo do LGTBIQ+, presentáronse en tempo e forma. Na Comisión Informativa, pois, o alcalde que nos dixo que a presentarmos aquí por urxencia. É certo que, ademais, o falamos no seu momento, o alcalde ten a potestade de incorporar á orden do día os puntos que el considere. Habitualmente, cando se presenta en tempo e forma, sempre se aceptaron as mocións que presentan os diferentes grupos políticos. Esperemos que isto non volva a ocurrir sempre cando se presente en tempo e forma. E dai a justificación da urxencia. Por parte do Partido Popular va a explicar o razonamento que hai detrás de non apoiar esa urxencia. Están falando da moción de Porto Deportivo. Ben, nos a urxencia consideramos que despois de ter un debate nun pleno extraordinario
pensábamos que xa estaba todo falado, entón, bueno, non entendemos que isto non se pode traer agora como urxencia, cando hai menos dun mes tivemos un debate no que se expuxeron todas as posturas, se falou da documentación existente e se aclarou todo o tema, entón, pois consideramos que non é un tema que se trae agora porque teña que ter urxencia agora mesmo. Vamos a abstenernos nesta votación. Votamos. Votos a favor da urxencia. Abstencións. Por lo tanto, como decía a portavoz, pese a que entendemos que non é unha situación urxente porque foi debatida, pero en virtude da transparencia e que non hai nada que ocultar, pois procedemos ao debate. Ten a palabra, non sei se iniciades, repartides o turno como queráis. Bueno, primeiro, a portavoz do Partido Popular acaba de xustificar a urxencia. O que non xustificou foi porque non entrou na orden do día cando se presentou en tempo forma esta moción. E antes Perdón, señor Gómez, vou a explicarlo eu. O orden do día o fai o alcalde. E o alcalde ten as consideracións que ten. Desde o punto de vista, pode decir, non levar a pleno mocións tras mocións sobre un mismo tema, pode decir, está debatido, non ten que ir a un pleno. Eso que podía decir. Pero como nós non temos ningún problema, somos moi transparentes, temos o cales son os criterios claros, o facemos. Pero o alcalde ten a potestad de decir se un tema entra ou non entra no orden do día do pleno. Non que se vote urxencia, sino que veña aquí que se poda debatir. Señor alcalde, eu creo que iso deixei ben claro na primeira intervención que tiven. O que estou dicindo é que a portavoz do Partido Popular intentou xustificar o por que non votan a favor da urxencia. Don Carlos, vamos a moción. Vamos a moción. Eu creo que hai xa está, esa parte se acabou. Ahora defenda. Si quer defender a moción ben, e se non, pasamos a outros portavoz. O que pido, señor alcalde, é respeto. E cando se fai referencia a algo en concreto, como se fixo nesta primeira intervención da portavoz do Partido Popular, hai que ceñirse, neste caso, o que ocurriu. E o que non se pode, e permita máis presión, é tomar a xente por tonta. Carlos, eu considero unha falta de respeto o que vostede está dicindo. Carlos, insisto. Eu dirixo este plenario. Por lo tanto, estamos en momento de debate da moción. Vale, pero si quer debatir, debata. Si non, cortamos isto e pasamos a outro portavoz. É cuestión de facer referencia ao que se acaba de aquí comentar. E creo que teño o dereito de decir se votou a favor da urxencia e sale. Veña, vamos a debatir a moción. O que di a moción na exposición de motivos é que dende a década dos 90 o proxecto do Porto Deportivo estivo vinculado a diferentes etapas políticas empresariais marcadas pola falta de planificación urbanística e ambiental. Esa primeira fase do proxecto executada en 2001 ao 2003 incluiu un recheo de máis de 5.000 metros cadrados sen unha avaliación real do seu impacto sobre o litoral. A segunda fase foi paralizada en 2007 precisamente pola existencia dun plan especial que ata 2005 non se aprobou este documento sen consenso ademais político e sen estudios ambientais actualizados. No ano 2023, sen información pública nin participación veciñal, a concesión pasou a mans da empresa Nauplia Capital, que solicitou unha prórroga de 23 anos e propuxo unha nova ampliación. Este incluye un recheo adicional de 4.200 metros cuadrados, un edificio de 900 metros cuadrados, que aquí hai un erro, e un aparcadoiro de 220 plazas de pago. A obra foi anunciada o 9 de abril do ano 25 pola empresa nun medio de comunicación e as obras teñen prevista a súa execución inmediata dentro do 19 de maio ao 25, sen contar sequera cunha avaliación de impacto ambiental actualizada. A maiores, informe favorable de Patrimonio Cultural da Xunta de Galicia requerido por afección a un xacemento arqueolóxico de grado 2 foi emitido en cuestión de días en constancia de inspeccións técnicas sobre o terreno en consulta a entidades culturais ou científicas. Segundo os informes municipais, a actuación afecta directamente o dominio público marítimo terrestre e sitúase sobre unha zona de cautela arqueolóxica nunha contorna próxima á praia de Santa Marta integrada na Rede Natura 2000. A pesar diso, afírmase de xeito injustificado que non é necesario aplicar o artigo 7 da Lei 21/2013 de avaliación ambiental, o cal si sería obrigatorio por o risco de afección acumulativa e pola necesidade de revisar os efectos da primeira fase de recheo. A
A opacidade institucional é alarmante, os grupos da oposición non foron informados, os colectivos veciñais non coñecían os detalles do proxecto e o documento técnico entregado polo Concello á Xunta foi redactado e remitido nun prazo de apenas 48 horas sen garantías de participación nin supervisión. Recentes publicacións en prensa, como as de Faro de Vigo do 11 de maio do presente ano e na Voz de Galicia o 27 do mismo mes, puxeron de manifesto esta deficiencia sinalando o risco ambiental sobre o ecosistema litoral e o impacto social sobre as vivendas da Avenida Monterreal, en especial polo risco de inundacións. Acordos que presentamos que, por todo o anterior, o Pleno da Corporación Municipal de Bayona acorda solicitar a paralización inmediata das obras de ampliación do Porto Deportivo de Bayona ata que se realice unha avaliación de impacto ambiental actualizada, un estudio de impacto acumulado recheo de 2001 ao 2003 e a publicación de todos os informes técnicos xurídicos e ambientais que sustentan a concesión e a súa prórroga. 2. Dirixirse á Dirección Xeral de Patrimonio Cultural para exixir copia do informe favorable emitido a súa revisión, así como expediente completo de autorización por afección arqueolóxica. 3. Instar a Consellería do Mar e a Portos de Galicia a facer públicos todos os documentos relativos á prórroga de concesión, a súa tramitación ambiental e os compromisos adquiridos pola empresa concesionaria. 4. Solicitar a intervención da Valeroa do Po por posible vulneración do dereito á participación pública en materia ambiental e por falta de transparencia institucional. E 5. Trasladar este acordo aos seguintes organismos: Consellería do Mar, Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, Dirección Xeral de Calidade Ambiental e Sostenibilidade, Portos de Galicia, Subdelegación do Goberno en Pontevedra, Valedora do Pobo. Moitas gracias. Don Iago Pereira, comenta usted algo? Sí, bueno, puntualizo simplemente, máis alá de entrar, bueno, nun debate profundo que entendo que si xa o fixemos no pleno extraordinario, que entendo que bueno, así o fixemos conxuntamente, que unha moción, xa que, bueno, hubo o erro, fose de quen fose, non vou a entrar deso, de non ter un punto de acordo en ese pleno extraordinario anterior, e entonces, pois, bueno, entendo que tanto o Partido Socialista como o BNG, bueno, os puntos que poñemos de acordos son puntos preventivos, máis alá do que sería, para que todos e todas nos entendamos, unha moción o mellor propia do BNG, no que sería máis insistente e non habería, digamos, opción a continuar con a ampliación. Como podestes observar, pues bueno, se solicita a paralización inmediata das obras, pero bueno, ata que se cumplan, digamos, uns requisitos, unha actualización, por así decirlo, de toda a cuestión técnico-administrativa. Non se, digamos, que non se valora nin se quere poñer de manifesto esa oposición frontal, porque entendemos que primeiramente debe cumplir con estes puntos que aquí solicitamos antes, digamos, do posicionamento propiamente político, incluso. Gracias. Moitas gracias. Don José Ángel Bamonde, ten a palabra. Señor presidente, compañeros y vecinos, buenos días. Ante la moción nuevamente presentada por los grupos municipales del PSOE y el BNG, en la que manifiestan su oposición a la ejecución de nuevos rellenos en la bahía de Bayona, queremos dejar constancia de nuestra postura clara y responsable respecto a este asunto. En primer lugar, debemos aclarar que no compartimos la consideración de que se trate de un nuevo relleno. Lo que está en trámite es la finalización de una obra, cuya ejecución quedó incompleta. Hablamos, por tanto, de una actuación de continuidad que no persigue alterar ni modificar los usos actuales de la bahía, sino concluir un proceso autorizado en el Plan Especial del Puerto de Bayona. Esta actuación cuenta con lo que ya se explicó en la anterior sesión plenaria extraordinaria, con todas las autorizaciones administrativas pertinentes, incluyendo la declaración de compatibilidad con la legislación vigente en materia de protección ambiental y litoral, donde el propio Ministerio para la Transición Ecológica y el Reto Demográfico emitió recientemente informe favorable, tras analizar con detalle el alcance y las características del proyecto. Lamentamos profundamente que desde una postura puramente partidista se esté tratando de confundir a la ciudadanía mediante la difusión de mensajes e imágenes engañosas que muestran una actuación que ni de lejos
se corresponde con la realidad del proyecto presentado. Miren, como técnico, me permito recomendar a los señores de la oposición que consideren contratar un nuevo equipo técnico para la elaboración de sus infografías, ya que hace unas semanas han presentado esta, difundida en la prensa, incluso conocida aquí en el Valle Miñor, en la que presentan una distorsión manifiesta de la escala y la superficie representada. Señores, ustedes pretenden mostrar un edificio de una sola planta como un edificio, digámoslo así, un rascacielos, implantado en medio de la bahía de Bayona. Pretenden, digámoslo así, pretenden sencillamente algo absurdo y por mucho que lo intenten, no cuela. Ustedes, de manera deliberada y con una intención clara, pretenden engañar a nuestros vecinos. Por ello, consideramos que oponerse a esta actuación no responde a criterios técnicos ni jurídicos, sino a una estrategia basada en la desinformación y en la confrontación política sin fundamento. Queremos reiterar que nuestra prioridad es la defensa del litoral y del patrimonio natural de Bayona, pero también lo es el cumplimiento de los compromisos adquiridos con la ciudadanía y la mejora de las infraestructuras portuarias, que son clave para el desarrollo económico y social del municipio. Muchas gracias. Muchas gracias. Don Carlos Gómez tiene la palabra. Moitas gracias, señor presidente. Sí, claro que hai unha postura clara respecto a isto, pero precisamente por todo o que ten acontecido nestes últimos anos. Xa fixemos referencia no seu momento, hubo que facer un recheo de 2 praias con área de río, cousa que é de todos sabidos. O que nós non compartimos nin entendemos é que un proxecto do ano 99 se faga no ano 2025, non o compartimos, igual que non compartimos certas decisións que se tomaron ao respecto. Vostede ven dicindo aquí que vostedes defenden os compromisos ca cidadanía e que nos adicámonos a engañar. Non. De feito, podelle preguntar a todos os veciños e veciñas que nos o que fomos trasladando foi toda a información que fomos capaces de recabar. Por exemplo, do Concello de Bayona, solamente documentación do ano 25 respecto ao Porto Deportivo. Seguimos esperando acceso a toda a documentación dende antes do ano 95. Xa vai máis dun mes que solicitamos acceso a dita documentación. Despois hai interpretacións en canto a autorización da normativa vixente. Vostedes fan referencia, por exemplo, ao informe do Ministerio de Transición Ecolóxica, que é favorable. O que sí aconteceu estes días atrás é que non se está cumplindo con ese informe. Tal é así que a plataforma veciñal dos veciños e veciñas de Bayona, chamada Salvemos Santa Marta, presentou ante Seprona unha denuncia con imágenes fotográficas de donde saen material, neste caso do barrio do Cura de Vigo. Ese informe do Ministerio de Transición Ecolóxica di explícitamente de onde ten que sair ese material e, ademais, que ten que ter un tratamento específico e especial para poder facer ese recheo, cousa que non se cumpre. Vale? E nós non temos unha postura partidista, nós temos unha postura veciñal. Tal é así que, a semana pasada, sábado anterior, a semana pasada, mellor dito, hubo unha manifestación de 1000 personas en Bayona. E tamén é certo que sabemos, igual que saben vostedes, que hai máis desas 1000 personas que están en contra dese recheo. E estar en contra dese recheo, creo que nos aquí, por lo menos o Partido Socialista, nunca dixo que fora ilegal ese recheo. O que sí é certo é que non compartimos dito recheo, porque, como ben decíamos no seu momento, nos creemos que o que temos que defender é o interés xeral. E o interés xeral, insisto, non son os intereses económicos. Porque, de feito, se vostede vai a algún informe que fixo o presidente de Portos na solicitude de modificación de concesión, fálase dunha ampliación da ocupación da lámina de agua, é certo que dentro do dominio marítimo,
portuario, porque a inversión necesita, digamos, compensación económica. É dicir, ten que ser económicamente viable. Diso non falan. Claro, que aí que se está defendendo é o interés dunha empresa, en este caso, de Portos de Galicia, que o que lle vai a garantir é que vai a ter máis ingresos por ocupación desas láminas. Deses atraques. Donde, ademais, hai un informe que di que o aumento de plazas chega ás 507, se non me equivoco, falo de memoria, de plazas de amarre. Iso non o digo eu, Iso non o digo eu, o di dito informe. Polo tanto, eu creo que aquí, precisamente, o que hai que defender é o interés xeral. E o interés xeral creo que defender o interese de todos os bayoneses e bayonesas, e non o que diga, neste caso, Portos de Galicia, nin o que diga a empresa, nin o que digan os usuarios do Porto Deportivo, senón a suma de todos os intereses. E hai unha realidade da cal non podemos obviar, e non hai máis que ver o estado das playas despois dos invernos, que continuamente temos que estar movéndoas, que en calquera momento nos lo van a prohibir, calquera momento, porque a sostenibilidade das praias non pasa por meter unha pala e mover a area dun lado para outro, e, polo tanto, creo que o que hai que ter é responsabilidade. E dai a nosa postura actual. E insisto, non o que poñemos en dúbida é porque non temos acceso a toda a documentación, queremos saber todo o que se lle presentou ao Ministerio de Transición Ecolóxica e queremos tamén ver a documentación que se leva entregada tamén dentro do ano 18 en diante, non solamente a Portos de Galicia, nin a Xunta de Galicia, senón tamén no Concello e incluso tamén todo o que se lle presentou ao Ministerio de Transición Ecolóxica. Esa é a realidade, esa é a nosa postura. E quero aclarar, se me permite, señor alcalde, na nota de prensa, creo que quedou ben claro que non lle dixen, porque iso se yo teño que dicir, yo vou dicir sempre na cara, non me vou a esconder detrás dunha nota de prensa, nunca dixen que vostede se levase un duro. Iso quero que quede ben claro, porque se fose así o diría aquí ou o diría vostede directamente na cara. Creo que a nota pode de libre interpretación, faltaría máis, pero non fixen nunca referencia a iso, quero que quede ben claro. Gracias. Muchas gracias. Esto sí voy a revisar esta acta, no va a ser que luego aparezca un no o desaparezca un no, cuidado. Don Iago Pereira, tenga a palabra. Ben, como xa lle comentei no pleno extraordinario, pero, bueno, volve a repetirse e a falar de algunhas cousas como que unha postura partidista, e insisto, como lle dixen no pleno, claro, é que vostedes son unha asociación de costureiras. Claro, a posición do Partido Popular nunca é partidista, é unha posición divina. A posición do resto é partidista. Pois non, señor Bahamonde, son un partido político e a súa posición é partidista, lóxicamente. Eso é así. Empezando por aí. Despois, sigue co discurso de que dixo deliberadamente que estamos engañando aos nosos veciños e veciñas e ensinou uns planos. Cando fale con acusacións tan graves, primeiro diga quen presentou o plano, porque o BNG non presentou ningún plano. Entón, ese plano non saiu de fontes do BNG, nos fixemos as notas de prensa tal, pero nunca presentamos ningún plano. Entón, o mellor a quen lle está dicindo... Ben, perfecto, pero Infogalacia non é o BNG. E aquí dixo o señor Bahamonde que deliberadamente enganamos a nosos veciños e veciñas presentando con un plano que parecía un rascacielos ou non sei... Bien, pero pois eso, o que presentou, pero non nos... E despois, eso, é o mesmo que dixen outra vez, está moi ben que se ergan dicindo que están cumprindo cos compromisos adquiridos e todo eso, pero insisto, o mesmo que dixen outra vez, xa hai uns compromisos adquiridos e escritos da apertura da ciudadanía dese espacio que leva tantos anos, digamos, con medio construído, que non se cumpliron, e vostedes están dicindo eso, bueno, como que vai a ser a solución para Bayona, eso, bueno, permítame dudalo, queremos ver que toda esta ampliación poida
de unha vez ser utilizada por veciños e por veciñas. E despois, a ver, creo que, insisto no que decía un pouco na miña primeira intervención, a ver, esta moción vai un pouco por todos os puntos que di, de refrescar e actualizar todos os informes técnicos e xurídicos e poder ter acceso, que estamos tendo dificultades, para ter acceso a toda esa documentación. Lóxicamente, tamén, se non temos acceso a toda a documentación e pasamos, en este caso, a plataforma Salvemos Santa Marta ou a veciños e veciñas, se non temos nos acceso a toda a documentación e pasamos tamén unha documentación fraccionada, incluso tamén se pode malinterpretar. Quero dicir, que é un ben para todos, incluído para o grupo de goberno, que se faga unha paralización, se actualice todos os informes que poidan ter, digamos, sospeita de ter moitos anos, que non pasa nada, e quero estar constancia que con isto non quero decir que se quedou outra vez no pleno, por eso aquí en ningún dos puntos se cuestiona que haya cuestións de índole ou de tufo ilegal, que non é eso. É simplemente que os informes ambientales, bueno, son de fai un tempo, que isto ven desde fai máis de 20 anos, e non pasaría nada por darnos un impás e ter todos, e cando digo todos e todas, e incluo a veciños e veciñas, toda a documentación posible para que todos tivésemos claro o que se está a facer. Nada máis. Moitas gracias. Don José Ángel Valmonde, ten a palabra. Gracias, presidente. Señor Gómez, está falando vostede de falta de transparencia. No pleno anterior xa se lle comentou de que a Xunta de Galicia dispón dunha páxina oficial, que así o tuga, na que vostede pode ver o que é o plan especial do Porto Deportivo de Baiona aprobado no ano 2015. Aí está toda a información respecto ao plan especial. Respecto ao proxecto que estamos a falar agora, vostede solicitou efectivamente o Concello e o Concello fíxolle chegar a información da que dispoñemos. O que sí que non vai encontrar nesa documentación é o tempo no que vostede foi alcalde, porque non hai tramitación algunha. É dicir, o único que hai é unha caducidade dun expediente simplemente por un tracto administrativo, non porque vostede haya feito algunha xestión. Ben, Después de... Bueno, voy a hablar en castellano. Después de haber escuchado las intervenciones de los grupos de la oposición, quiero responder las inquietudes planteadas por los portavoces en este pleno. Primero, recordar que esta actuación no es una ampliación, sino la ejecución final de una infraestructura planificada, en la que el Plan Especial del Puerto de Baiona, aprobado en el año 2015, tras un procedimiento riguroso y transparente, con participación pública y con todos los informes sectoriales favorables, tanto urbanísticos como medioambientales. Segundo, no existe ni un solo informe técnico que avale el supuesto grave impacto ambiental que ustedes pretenden denunciar, sino todo lo contrario. El Ministerio para la Transición Ecológica, dependiente del Gobierno de España, hace tan solo 8 meses emitió informe favorable de esta actuación de compatibilidad con la estrategia marina de la demarcación noratlántica, donde me gustaría aclarar que rechazar este informe equivale a desautorizar a la máxima autoridad del medio ambiente del Estado. Ustedes realmente pretenden que se realicen nuevos informes. Y yo me pregunto, ¿se cuestionan así el criterio del Ministerio? ¿Qué valor tendría el realizar un informe encargado a medida cuando ya se ha cumplido escrupulosamente la legalidad y los procedimientos de evaluación ambiental vigentes? Permítame simplemente poner un ejemplo. Si un vecino de Baiona que pretende construir su vivienda de acuerdo al plan especial aprobado en el año 2014, con todas las autorizaciones posibles, le tendríamos que decir no es posible, ya que el informe del Plan General, entre ellos el de Medio Ambiente emitido en su momento,
hace 11 años, por ello, porque hay que repetirlo, porque no está actualizado, pues no tiene sentido, ¿verdad? Y tercero, negarse a esta actuación sin presentar una alternativa clara es oponerse a la regeneración de un espacio degradado, es apostar por la parálisis y por mantener un paisaje desordenado y sin uso. Este equipo de gobierno defiende una gestión urbanística y medioambiental seria, transparente y respetuosa con la legalidad. Y apostamos por un desarrollo costero ordenado, sostenible y coherente con nuestro modelo de villa marinera. Donde no se está construyendo es un rascacielos ni se están destruyendo playas. Lo que sí se está haciendo es terminar lo que se empezó hace 20 años con garantías y control ambiental. Concluimos, por tanto, ratificando nuestra posición favorable a la finalización del proyecto del puerto deportivo dentro del marco legal y técnico establecido y rechazando la moción presentada por los grupos del PSOE y el BNG, por no ajustarse a la realidad del proyecto ni a las necesidades actuales de Bayona. Y por ello, nuestro voto será en contra. Muchas gracias. Don Carlos Gómez, para rematar. Se o dixen no pleno extraordinario e vou volverlo a repetir ahora a ver se son capaz de explicarme mellor. Vostedes falan de ordenar un espacio. Ordenar un espacio que desordenaron no seu momento Portos de Galicia e vostedes. Tiremos de meroteca. Por que se comeza un recheo en Bayona sen ter un plan especial? Claro, agora o discurso é vamos a arranxar iso para que quede máis bonito, senón, solamente con quitar os contenedores de aí quedaría bastante mellor. Iso xa para empezar. Por lo tanto, creo que é importante que nos poñamos en situación en que entendamos a propia situación. Insisto, saquen do seu discurso que a oposición deste pleno está falando de ilegalidades, porque non o estamos dicindo. Si estamos poñendo en dúbida, ou polo menos o que o Partido Socialista está poñendo en dúbidas, é como se está levando a cabo esta obra. E o explicamos, hai unha denuncia de veciños e veciñas e demais. Como técnico, xa que fala de que técnico vostede, señor Bamonde, como técnico vostede cree que ca normativa vixente ese recheo se podería facer? Porque vostedes o que están dicindo é que, ou se escudan, mellor dito, é que é un proxecto que se aprobou no seu momento, fai máis de 20 anos, e que, polo tanto, o que hai é que rematalo. E despois, a partir de aí, é onde está a postura política, é onde está o que nós entendemos como responsabilidade política. É un erro ese proxecto de fai 20 anos? É un proxecto que se pode levar a un proxecto propio do século XXI? Nos decimos que non. Que non. E non manipulamos os veciños e veciñas. Tal é así que eu, ca pouca información que temos, tamén me leo os diferentes informes. De feito, o Seituga solamente dá acceso ao plan especial do ano 2015. Solamente a iso. E nós leímos o plan especial. E máis, Portos de Galicia, para ser claros e que a xente saiba que nós non mentimos, o que está dicindo é que ese plan especial pasou por informe de trámite medioambiental. O que non está dicindo é que a modificación da lei do ano 2013 de medio ambiente volveu a sufrir unha modificación no decreto 445 do ano 2023 onde se modifican os anexos 1, 2 e 3. E que precisamente no anexo 2 o que se fala é de que, teño aquí anotado, se me dá un momento, teño que buscalo, fai referencia precisamente a que se hai unha modificación do litoral e tamén do comportamento, nese caso litoral, os informes teñen que ser actualizados. E como ben digo sempre, e non o escondo, e entendo que aí así o papel o aguanta todo. Porque a min, incluso a plataforma de afectados, a cal creo que todos temos que defender tamén os seus intereses, por iso falo do interese xeral,
A mí chegoume a dicir que o problema era a doca, o espigón da doca, que está feito de finales dos 50, principios dos 60, creo aproximadamente. Non digo que haxa que tiralo, o que non podemos é quitarlle o mar o que del. Iso é responsabilidade política. E fíjese, o mellor, eu sempre digo que en política non hai casualidade. É certo que durante o noso mandato non se moveu un papel aquí. É certo. Por qué? Bueno, cada un pode pensar o que queira. E iso foi precisamente, reitero, que eu lle trasladei a presidenta de Portos, en aquel momento, a señora Susana Lenguas, cal era a postura deste alcalde, do que era o alcalde, mellor dito, naquel momento, e o seu grupo de goberno. Ninguén dixo que houbera un informe que se dixera que iso non se pode facer, insisto, non estamos falando diso. Nos o que sí queremos saber é que se lle mandou un ministerio. Que documentación se lle mandou un ministerio? Queremos sabelo, porque en base á documentación que se manda un ministerio se pode facer un informe, ou se fará un informe, porque eu non poño dúbida a profesionalidade dos técnicos do ministerio ni de ningún organismo de administración. Si podo poñer en dúbida a súa interpretación. Vale? Digo, para que nos entendamos, non? Porque, ademais, nunca cuestionamos ese informe. O que sí podemos decir, en base a ese informe, cuestionamos o comportamento da empresa. E, ademais, con feitos. Vamos a ver que dice Prona, que é raro que despois dunha semana, ou máis dunha semana, aínda non se pronunciase. Non hai un atestado ata onde sabemos nestes momentos. Decía vostede, que diría o veciño? Os veciños de Bayona? Os veciños de Bayona dirían: o Gallá tuvera unha licencia para levar para facer a miña casa ou a reforma da miña vivenda nun plazo de 2 días, como o tuvo neste caso o Porto Deportivo. E máis, tuvo autorización o día 16 e o propio presidente de Portos asinou o proxecto o mesmo día. Cando todos sabemos como son os plazos da administración. Quero dicir, non hai un tratamento igual para todos e para todas. Sabemos que os informes levan o seu tempo, porque é certo que a administración funciona como funciona, pero despois hai outras cousas que creo que non son casualidade e que, sobre todo, nós non defendemos. O que sí temos claro é que, sen poñer en dúbida a ilegalidade, creemos o que cree unha gran maioría dos veciños da nosa vila, que é un proxecto retrógrado, é un proxecto que non se adapta ás necesidades que ten a nosa vila, non, porque ademais a maior parte dese espacio é privado, é de xestión privada, é para uso privado, a gran parte, e quero tamén facer referencia, neste caso, ás edificacións. Eu facía referencia na exposición de motivos que había un erro nos datos que dábamos. Mire, hai 2 edificacións, unha de servicios que consta de 769 metros cuadrados, donde vai ir capitanía, oficinas e dependencias técnicas do Porto, que ademais vai estar en 2 módulos: vestiarios para os usuarios, instalaciones técnicas do Porto e oficina taller do Varadero, e semisótano na planta baixa. Pero tamén fala que tamén hai unha planta para este edificio, e un baixo máis un. E iso di o proxecto que está avisado no ano 2019, non o digo eu. E se sufriu algunha modificación, nós non o sabemos, non temos acceso a esa documentación. E nos consta que o informe que presenta os servicios técnicos municipais é en base a ese proxecto. Polo tanto, non é unha planta. Hai parte de edificio que vai en 2. E depois está a outra parte que vai en planta baixa, que son as dependencias destinadas á xestión do Porto. Perdón, falo da primeira, falo de módulo 1, módulo 2, onde van a estar as dependencias destinadas á xestión do Porto para os servicios usuarios, desenrolado na planta baixa.
E despois está o edificio comercial, que ese o que sí vai a ter 3,5 metros según o que di o proxecto. Polo tanto, esa infografía que vostedes presentaron no canal Miñor, ou podemos tamén incluso falar do canal do Partido Popular encuberto, verdad que podemos decirlo? Foi quen sacou unha infografía que non se asusta á realidade, ou polo menos o que está escrito nese proxecto. Polo tanto, vostedes non lle dan veracidade o que se publicou no Faro de Vigo na nota de prensa do Partido Socialista, o Partido Socialista tampouco lle dá veracidade ao que publicou o canal do Partido Popular en redes sociais. E despois, para que quede ben claro, este mesmo proxecto que fala dunha ampliación de atraques para a viabilidade, que lle facía antes mención, económica que xustifique a inversión, literalmente diso, donde vai haber máis, ou se van a aumentar, mellor dito, 172 amarres. Iso que dio o proxecto. Portos de Galicia negou que se iba a ampliar os amarres, públicamente, xa miraremos. Quero dicir, hai tantas incongruencias no que está escrito e no que se di, que a nos xenera dudas. E máis alá de falar de ilegalidades, porque iso teremos que demostralo, chegado o momento, e, polo tanto, nos nunca decimos que é ilegal. O que sí é que todo o procedimento dende que comenzou isto, o que xenera é dudas. E non o fai a oposición. O fan as publicacións que salen. Vale? E a partir de aí, entendemos que isto debería ser unha postura desta corporación. Cando hai unha denuncia ante Seprona e demostrable que aí se verteu recheo que non debería facerse, deberíamos todos e todas solicitar a paralización, quitar todo ese recheo que se leva feito e volver a comenzar con todo isto. Esa é a nosa opinión e nós, como neste caso presentamos a moción xunto con BNG, imos a votar a favor. Moi ben. Pois ahora vou a rematar eu, que quería decir... Iago, sí, bueno, o remate normalmente fai 1, 2, 2, pero bueno, se quer rematar. Simplemente de decir que bueno, que está moi ben, señor Bahamonde, pero tiña escrita unha resposta e dixo cousas das que ni siquiera falamos, como falou dun informe de impacto ambiental. É para rematar, non é para... Sí, non, xa dixen que vou a ser breve e non me vou a... Pero hai algo que ao señor Gómez non o dixo ou non se deu conta. E nada máis, simplemente xa que vostede é técnico, eso, comparar a xestión dunha vivenda privada con a xestión dun plan especial dun porto deportivo, que, pois, evidentemente é unha pura demagoxia política, non hai máis. Para finalizar, quería decir 4 cousas, pero creo que son importantes. Primeiro, eu non sei se hai algún informe por aí circulando, igual era bo, señor Carlos Gómez, que se enterara de Seprona. Parece que dicen, digo porque pode chegar esa información, que o que está ali é de unha canteira de Chan de Brito. Vamos a ver, se aparece ese informe, igual o que estaba dicindo igual non ten moito sentido, porque tamén é raro, como ben di vostede, que se a Seprona considera que hai un vertido ilegal, que non haya paralizado inmediatamente as obras, porque eu creo que é o que faría. Non vai a ser que o informe de Seprona igual non vai en ese sentido, vai dicir, igual di que está todo correcto, ¿no? Que non hai ningún problema. E, claro, decir eso sería dudar de que Seprona non transmite os informes adecuadamente. A mí me resultaría raro. Segundo, eu creo que aquí debemos defender a liberdade de prensa. E os medios de comunicación que nos gusten máis ou menos decir que son do Partido Popular, creo que é moi grave. Porque nós, sabendo que hai grupos periodísticos moi potentes, decimos afines ao PSOE ou afines a outro partido, pero decir que son os canales do PSOE nunca o dixemos. Creo que hai liberdade de prensa, liberdade de expresión, e os canales poden decir o que consideren oportuno.
Este proceso creo que é moi transparente, señor Gómez. Nos, aos 4 días, 5 días de solicitar a información, dimos acceso á información. Se hai información a maiores que necesita, mañán mismo veña aquí que facemos un oco e que o exa. Pero me chama a atención porque 2 parlamentarios do Partido Socialista estuveron vendo os informes, todos os informes en Portos de Galicia. Por lo tanto, bueno, os estuveron vendo, é dicir, bueno, pero estuvieron vendo, é dicir, están vendo, quero dicir. Pero a maiores, don Carlos Gómez, que é outra cosa que me sorprende, di que damos información, a última información, pero desde o ano 18 non lle dimos información. Eu, para nós, encantado. Pero curioso que tanto o Bloque como o PSOE, que gobernou 4 anos, de 19 ao 23, non hayan revisado o expediente todo desde o ano 2002 ou de 1993. É raro que en ese tempo que gobernaron non tuveron acceso tampouco a eso, non? Por iso me extraña. Pero sí, partimos de algo moi interesante que dos 2 grupos dicen que non é ilegal. O que non é ilegal é legal. Se é legal, cual é a causa para paralizar algo que é legal? Non o entendo, non o entendo. O é legal ou é ilegal. Eles reconocen que é legal. E decirlle unha última cosa sobre o tema de praias. Sí, empezamos a decir que a DOCA, o muelle pesqueiro, os portos deportivos, falta Mojines, o muelle de Mojines, a rampa de Puga, son cousas que se van alterando ao largo dos anos. Pero, curiosamente, dice que eso se alteran as praias. Curiosamente, o Concello, importante, non, por tamaño, por importancia dentro de Galicia, que a Coruña todos os anos ten que rechear con a area de canteira as praias principales do Concello. Precisamente non hai que chegar a iso. No, pero precisamente non. O que pasa é que a Coruña ten unha configuración moi parecida a Baiona, moi aberta hacia o mar, e se puxeron barreras. De feito, a Coruña ten, e aún así non lle chega. E Baiona ten o máis importante como é o Espigón, e pese a todo ten alteración. Que pasaría se non houbera Espigón? Habría que ver que pasaría ca Foz do Miñor, habría que ver o que pasa. Porque seguramente barrería toda esa zona, iba a barrer, porque entran os temporales directamente. Entonces, é moi aventurado decir que esta actuación concreta vai a alterar todas as playas da nosa zona, porque eso non é así. E o que decimos, dixo antes o portavoz, o que queremos é, desde logo, preservar o medio ambiente, porque é o noso futuro, e dar tamén servicios de calidade en noso concello. E, desde logo, non permitiría a ningún alcalde, ningún grupo político que unha actuación, un edificio, cualquier outra obra quedara a medias. Si é legal, o que temos que obligar a que acaben esa obra, iso que temos que obligar. E se non é legal, evidentemente, levantala e que non haya absolutamente nada aí. Vamos a proceder á votación. Votos a favor da moción. Votos en contra da moción. Queda rexeitada. Pasamos á seguinte moción do Grupo Municipal Socialista sobre o Día Internacional do Orgullo LGTBI+. Si pode, por favor, explicar a urxencia. Bueno, a urxencia desta moción pois é a mesma que o que pasou coa moción anterior. Presentouse en tempo e forma, pero por decisións políticas, pois, traese de urxencia. É así. Non é moi boa explicación, porque eso non é decisión política. Comentaba que o alcalde é o representante o que fai o tal. Entón, creo que é importante que conozcades cales son as razóns, non? Que en algún momento, pois, hai que conocelas. Nos vamos a votar a favor porque entendemos que hai un día que se celebra dentro do día 28, precisamente, que lóxicamente non podría ir a outro pleno, e por iso estamos a favor da urxencia. Votos a favor? Unanimidade. E agora debatimos a moción. Bueno, comezo. Bos días a todas e a todos. Comezamos coa exposición de motivos. O 28 de xuño comemoramos o Día Internacional do Orgullo LGTBIQA+, que ten os seus orixes no noso país a finais da década de 1970, onde se comezaron a organizar as primeiras manifestacións para reivindicar os dereitos do colectivo.
Anos despois, no ano 2018, súmase o acordo do Consello de Ministros onde se declara o día 28 de xuño, como o Día Nacional do Orgullo LGTBIQA+, en conmemoración dos disturbios de Stonewall. España é un país referente en políticas igualitarias na defensa dos dereitos do colectivo LGTBIQA+, leis como a do matrimonio igualitario, Lei 13/2005, a Lei Integral para a Igualdade de Trato e a Non Discriminación, Lei 15/2022, a Lei para a Igualdade Real e Efectiva das Persoas Trans e para a Garantía dos Dereitos das Persoas LGTBI, Lei 4/2023, ou as normativas autonómicas LGTBI. En Galicia, a Lei LGTBI de 2014, impulsada polo PSDG, foi un paso importante, pero a súa aplicación segue sendo insuficiente, con recursos limitados e unha falta de estruturas específicas para a diversidade no organigrama da Xunta de Galicia. A pesar destes avances, os retos persisten. Segundo o informe sobre a evolución dos delitos de odio en España 2023 do Ministerio do Interior, rexistráronse 2.268 delitos e incidentes de odio en España, un 21% máis que en 2022, sendo os relacionados con orientación sexual e identidade de xénero máis do 23%. Ademais, as enquisas revelan que as vítimas a miúdo reciben unha atención insuficiente por parte das institucións, o que subliña que a necesidade de mellorar a formación e os protocolos de actuación. A irrupción de discursos de odio alimentados pola ultradereita ameaza os dereitos conquistados. As administracións locais teñen un papel clave nesta loita, promovendo a educación, a sensibilización e o apoio ao colectivo. É por todo isto que, dende o PSOE de Baiona, reafirmamos o dereito de todas as persoas a vivir libres sen importar a súa orientación sexual ou identidade de xénero. É preciso redobrar esforzos para protexer, impulsar, considerar e recoñecer, entre outras cousas, as persoas pertencentes ao colectivo LGTBIQA+, coa finalidade de construir unha sociedade máis xusta e inclusiva. Por todo o exposto, dende o Grupo Municipal Socialista do Concello de Baiona, solicitamos que a Consellería de Igualdade deste Concello coloque a bandeira de orgullo LGTBIQA+, no balcón do Concello, na semana do 23 ao 29 de xuño, facendo cumprir así o artigo 4.2 do Estatuto de Autonomía de Galicia. 2. Deseñar e impulsar campañas municipais de sensibilización e visibilización do colectivo LGTBIQA+. 3. Establecer ou fortalecer redes de colaboración con asociacións LGTBIQA+, recoñecendo o seu papel esencial na sociedade. 4. Incorporar materiais educativos e informativos sobre diversidade LGTBIQA+, na biblioteca municipal e nos centros educativos, fomentando a coeducación e o respeto pola diversidade. 5. Apoiar iniciativas culturais, deportivas e sociais como eventos inclusivos que visibilicen e promovan os dereitos do colectivo LGTBIQA+. 6. Instar a Xunta de Galicia a dotar de maiores recursos económicos e humanos a aplicación da Lei LGTBI de Galicia, garantindo o seu pleno desenvolvemento. Muchas gracias. Ten a palabra doña Silvia González para explicar un pouco as actividades que temos para o Concello en este aspecto. Bos días a todos e a todas. Dende este grupo de Goberno e a Consellería de Igualdade entendemos que a defensa dos dereitos do colectivo LGTBIQA+ non debe limitarse a un único día ou unha única acción, senón que deben formar parte dunha política pública transversal, constante e comprometida con unha igualdade real. E por iso que xa estamos traballando na planificación dunha serie de actividades que se desenvolverán durante esta semana do 23 ao 29 de xuño, co obxectivo de visibilizar, sensibilizar e apoiar o colectivo. As actividades previstas inclúen unha campaña en redes sociais de visibilización e sensibilización, así como a colocación dun símbolo colectivo onde a venciñanza, asociacións, tecido empresarial e todas as persoas que o desexen poderán colgar cintas de cores con mensaxes positivas. E a incorporación de libros sobre diversidade LGTBIQA+, tanto na biblioteca como nos diferentes centros educativos do Concello. Estas accións temos previstas para este ano e, como sempre, estamos abertos á colaboración con as diferentes entidades que poda haber no Concello que traballan neste ámbito, tal e como vimos facendo con outras entidades culturais, deportivas e sociais do municipio.
Dende a Concellería de Igualdade seguiremos traballando por esa igualdade real por unha Baiona igualitaria, como se ven facendo dende hai moitos anos. Grazas. Moitas gracias. Don Iago Pereira. Ben, primeiro, para que conste, bueno, por completar un pouco a exposición de motivos da moción do PSOE, resaltar que dentro do informe ao que se refire a moción do Ministerio do Interior, cos datos que dá de incremento con respecto de un anos a outros de agresións LGTBI fóbicas e todo isto, bueno, pois existe tamén unha importante taxa de infradenuncia deste colectivo que estima ese informe en un 80% das agresións sufridas. Bueno, algúns estudios sinalan incluso que é superior este dato. Con isto que quero decir, que creo que é importante, bueno, que é un colectivo que, aparte da problemática que está sufrindo, como pon a moción, por discursos de odio e tal, tamén ten unha importante incidencia dunha taxa de infradenuncia, como tamén pasa ca violencia machista, pero en este caso con cifras maiores. Entonces, pois bueno, dá a sensación de que as cifras que si recolle a moción pois é a punta dun iceberg que é moito maior, non? Entón, bueno, quería que quedara constancia. Despois, está moi ben que o discurso da señora González sea que non só referirse a un único día, e cando falou sinceramente das actividades que va a realizar o Concello, pois, home, pensei que iba a decidir unha batería importante de actividades, ao final dixo dúas, que está moi ben, pero non sei, criticou en plan de que como menospreciou a moción no sentido de que que isto que ten que ser un traballo e non de un solo día, e fan dúas actividades, está moi ben, mellor dúas que ninguna, e aí ten todo o noso apoio, sin dúbida, pero bueno, tamén podería, enlazando e estando de acordo con que non pode ser un único día, bueno, instar, como máis ou menos recolle a moción, a Xunta de Galiza, que ten todas as competencias, a que desenvolva a lei, que tamén menciona aquí a moción, do 2014. Son 11 anos donde realmente a Xunta de Galiza, aparte de poñer orzamento para desenvolver certas actividades, pois, bueno, a lei está sin desenvolver, e iso é, insisto, culpa do Partido Popular, que leva gobernando todos estes anos. Entón estaría moi ben tamén que lle diga ao seu partido que non é un único día, nin en este caso fai 11 anos, ni siquiera é un día a nivel anual. Que duda cabe que, bueno, se están facendo avances en esta temática, pero entendemos que segue quedando un camiño longo por recorrer para acabar con toda esta discriminación e os discursos da ultradereita, insisto, que vostedes en moitos territorios gobernan e comparten parte da súa ideoloxía negacionista. Entonces, pois, bueno, aparte dos puntos, o máis importante, eu creo, máis alá de que, bueno, de que poidan facer un par de actividades, como acaba vostede de decir, e insisto, estamos a favor, e seguramente o Partido Socialista tamén está a favor deso, pero o problema entendemos que está encallado na Xunta, no Partido Popular, que es guste ou non, é o partido ao que vostedes pertencen, e levan 11 anos donde non desenvolven unha lei porque realmente entendemos que non lles interesa. Grazas. Moitas gracias. Ten a palabra doña Andrea Pérez. Moitas gracias. Bueno, coincido co que di o portavoz do bloque. Isto non se trata de traer actividades unha semana, que de feito gustaríame preguntar por que este ano sí e os anteriores anos non sei, se me poden dicir cales foron as actividades dos anos anteriores, perfecto. Todo o que sexa sumar, benvido sexa. A verdade é que hoxe marcamos como un punto de partida novo pois nesta legislatura, porque, bueno, visto, agora se falan de actividades, nós non tiñamos nin idea,
de que se iban a realizar estas actividades, pero benvidas sexan, a verdade é que sí. A ver, nós o que queremos realmente aquí é chegar a un acordo no que toda a corporación municipal, pois acade un compromiso, vale? Se poña dunha vez por todas pois a traballar para todas os veciños e veciñas pois desta vila. Sí que é necesario que se dé visibilidade ou se establezan políticas a parte de actividades que impulsen e promovan os dereitos do colectivo. Sí que é un paso importante o feito de que se falen de actividades da semana do 23 ao 29. Sí é certo que igual a desestacionalización destas cousas tamén estaría moi ben, pero bueno, o Partido Popular, pois desta vez, iso, habrá que ver ese tipo de actividades. Quero que sepan que contan co Partido Socialista para o que necesiten, porque aquí non se trata nin da cor vermella, nin da cor azul, aquí trátase de todas as cores. A verdade é que, bueno, tamén de, pois iso, de dereitos institucionais, pois bueno, a parte desas actividades, pois esperemos que co paso do tempo, que non sexa algo pois desta semana xa está, de cara ao ano que ven, pois xa se faga algunha cousiña máis. Bueno, agradecer os rogos feitos no ano 2023 por esta corporación. Bueno, seguimos dando pasiños, poucos pequenos, pero pois nada, agradecer a disposición de todas e todos, que ao final isto trátase sempre de sumar e non de restar. Moitas gracias. Doña Sheila González. Grazas. Bueno, por unha banda, simplemente pois dar as gracias por bueno, mirar que se está facendo algo, ás veces leva un tempo, pero sí que me gustaría facervos ver que creo que está máis que demostrado que dende este equipo de goberno que traballa durante todo o ano por a igualdade real na vila de Baiona, non 3 días, ninguna semana. Esta semana, o 28 de xuño, é o día en que se conmemora o LGTBIQA+1 e fanse actividades a maiores, igual que se fan no mes de novembro e no mes de maio, no mes de marzo, perdón, cando hai 2 días importantes que influen directamente no Departamento de Igualdade e por iso unhas actividades extras, pero un concello que durante todo o ano pois demostra que traballa por a igualdade real entre todas as persoas desta vila. Despois quería facer tamén mención a ese odio que vos achacades a ultradereita e que parece ser que van da man ca dereita, pois, decir, eu creo que demostramos con creces que neste equipo de goberno non hai ningún tipo de odio hacia ningunha persoa. E despois, simplemente añadir, porque estades, bueno, pois, diferentes críticas hacia a Xunta de Galicia, de que non fai nada, de que non avanza en temas de igualdade. E, bueno, simplemente comentarvos que a Lei Galega de Igualdade e Non Discriminación para Persoas LGTBIQ+, foi a Lei 2/2014, do 14 de abril. Esta lei establece medidas para garantir a igualdade de trato e a non discriminación de lesbianas, gays, transexuais, bisexuales e intersexuales en Galicia. A lei tamén crea o Observatorio Galego contra a Discriminación por Orientación Sexual e Identidade de Xénero. Recentemente non houbo actualizacións específicas a esta lei, pero hai que ter en conta que a Lei 4/2023 do 28 de febreiro para a igualdade real efectiva das persoas trans e para a garantía dos dereitos das persoas LGTBI é de aplicación en todo o territorio español, incluída Galicia. Grazas. Don Iago Pereira. Ben, creo, señora González, que, bueno, mezclou, entendo que interesadamente, conceptos. Primeiro, aquí, ninguén dixo que este equipo de goberno odiase a persona alguna. Segundo, defende que este equipo de goberno traballa todo o ano por a igualdade, pero, sin embargo, fai unha semana de actividades. O sea, critica que nós traemos aquí un día, defende que traballan todo o ano, pero só fan a semana que se conmemora as actividades.
Quero decir, me parece que é un discurso completamente incongruente. Despois, me parece moi ben que defenda o que fai o Partido Popular na Xunta de Galiza, pero non. Leva así 11 anos sin desenvolver a lei e non aporta a economía suficiente. E despois xa rizou o rizo metendo a ultradereita a dereita e co tema do colectivo. O sea, si nos quere vender, xa non digo a dereita, da que forman parte vostedes, a ultradereita, como que non fomenta discursos de odio contra o colectivo. Insisto, que son vostedes que gobernan con eles. O PP no Estado español, son o partido que gobernan con eles. E se quere defender que a ultradereita non ten ese discurso de odio, insisto, a ultradereita, non me vou meter para non estenderme en parte da dereita, pois bueno, creo que realmente está, señora González, moi equivocada e moi perdida políticamente, sinceramente. Grazas. Sí, para rematar, doña Andrea Pérez. Vale, nada, para rematar, simplemente, pois, entendo que todos estamos de acordo cos puntos que se citan na exposición de motivos. Eu quero preguntar, porque, bueno, en xuño de 2023, o alcalde aquí presente dixo que as bandeiras, espera, que vou ler textualmente. Un segundinho, que respecto á bandeira no Concello, que a defensa non está en bandeiras, está en accións. Entón, eu hoxe quero preguntar aquí, cales son as accións que se van a levar a cabo, aparte de facer actividades, neste ano e de cara aos próximos anos. Moitas gracias. Moi ben, eu creo que a portavoz do Partido Socialista ten unha visión moi optimista, de que aprobamos todo o que se dice aquí. Nos non podemos aprobar que, como ela dixo, odio é da dereita. Aquí o tema de que son alguén a nivel político, uns teñen a ética por bandeira e os demais non a teñen, pois non. Aquí o que temos claro é que nos respetamos absolutamente a todos. A igualdade é un elemento fundamental da nosa sociedade, pero non se é máis igual por pôr unha bandeira ou outra. Si respetamos o que son as bandeiras oficiais. Non pitamos a ningunha bandeira, respetamos as bandeiras oficiales. O demais ten outros cursos que son a través de actividades que, desde logo, desde o Concello, desde a Xunta de Galicia, porque a lei que aprobou a Xunta de Galicia foi a primeira, que eu recorde, a nivel estatal. E, polo tanto, un traballo. Ahora, sin a moción que se quere levar de igualdade entre todos, de bon rollito entre os grupos políticos, é dicir, que a dereita ten odio e que o que non sexa isto negativo, pois evidentemente en eso nunca vamos a estar de acordo. No, pero sin embargo a portavoz escapouselle e dixo a dereita, non a ultradereita. No, pois escoitaste mal, porque dixo odio da dereita, non da ultradereita. Pero digo que nos respetamos os símbolos, pero sobre todo respetamos as persoas, independentemente do colectivo que sexa. E incluso dentro do Partido Socialista hai unha discusión clara entre feministas e LGTBI, unha discusión clara, que os criterios son diferentes. Nos respetamos absolutamente a todos os colectivos, a todos. E non decimos que unha éticamente reprobable e outra éticamente fenomenal. Non, para nós todas as persoas, todos os colectivos os vamos a respetar e, como digo, non depende de banderas, depende de intención, de respeto mutuo e, desde logo, aí nos van a encontrar. No resto, enfrentamento, buscar enfrentamento entre persoas, entre colectivos, nunca vamos a estar. Procedemos á votación. Votos Podemos seguir debatiendo na seguinte moción. En la siguiente moción. Votos a favor? Votos en contra? Non hai abstencións. Pasamos a terceira moción do Grupo Municipal do Partido Popular.
Vamos primero a justificar a urxencia. Doña Ruth Álvarez. Bueno, a urxencia ven dada neste caso pola situación actual insostenible polas recentes noticias que hai sobre a corrupción no goberno central. Votos a favor da urxencia. Votos en contra da urxencia. Abstencións. A favor Partido Popular e Bloque e abstencións do Partido Socialista. Ten a palabra doña Ruth Álvarez. Esta moción é unha moción do Grupo Popular de Baiona en defensa do Estado democrático e de dereito e en repulsa da corrupción que afecta a contorna persoal e política de Pedro Sánchez, presidente do Goberno de España, que trae a súa causa na seguinte exposición de motivos. Vivimos unha das etapas máis escuras en termos de deterioro institucional e de casos de corrupción. As investigacións xudiciais acurralan por primeira vez en democracia a contorna persoal e política máis próximo do presidente do Goberno de España, Pedro Sánchez. A súa muller, o seu irmán, os dous últimos responsables da Secretaría de Organización do PSOE e, polo tanto, os números 2 do seu partido, e a persoa que nomeou como fiscal xeral do Estado, todos eles están inmersos en diferentes diligencias xudiciais relacionadas con presuntos delitos de corrupción. Ademais do dano reputacional gravísimo que repercute na máis alta institución executiva do Estado, afóndase nunha situación de crise de confianza, nas institucións e na neutralidade institucional sen precedentes na nosa democracia. Ademais do dano, con todo, lonxe de colaborar coa xustiza e co esclarecemento dos feitos obxeto de investigación desde moi diversos ámbitos do Goberno de España, os seus membros e autoridades profiren descualificacións constantes á actividade dos xuíces e tribunais nun comportamento impropio dun Estado de dereito democrático e avanzado. A isto hai que engadir a actitude indulxente de formacións políticas como o BNG, socios de investidura de Pedro Sánchez, que, en palabras da súa voceira, Ana Pontón, acusan a xustiza de incorrer en lawfare na súa loita contra a corrupción en alusións aos casos que están afectando o PSOE. Neste contexto, a presidenta do Consello Xeral do Poder Xudicial fixo recentemente un chamamento a autoridades e particulares para recuperar o respecto que merecen os tribunais de xustiza e quen os serve, e reclamou o cesamento de calquera presión ou interferencia no labor xudicial. Mais aló do contexto nacional xeneralizado de vergoña e despropósito, a situación está provocando unha perda de legitimidade institucional gravísima, a degradación do marco democrático e a ruptura da confianza cidadá no Executivo e nos representantes que o sustentan, feitos que só poden superarse coa inmediata convocatoria de eleccións xerais. Con todo, as recentes declaracións de Pedro Sánchez, ademais dun tufo ditatorial, ofrecen unha mensaxe desoladora. Admite que non adianta as eleccións porque o pobo non está con el. Dun xeito implícito, recoñece que ten secuestrada a vontade dos cidadáns, co único obxectivo de impedir a alternativa do goberno. Nunca antes un presidente afirmou algo parecido, consciente de que se trata dunha actitude de extrema gravidade nun país democrático como o noso. Esta corporación, facéndose eco da vontade e opinión da inmensa maioría da cidadanía que representa, non pode permanecer en silencio ante esta situación que exixe
un pronunciamento firme en contra da corrupción, das acusacións e presións realizadas fronte á xustiza e os xornalistas e en apoio da súa independencia. É polo que o Grupo Municipal Popular de Baiona eleva ao Pleno a seguinte proposta de acordo. O Pleno da Corporación Municipal acorda, primeiro, amosar o seu rexeitamento expreso á corrupción instalada no seno do PSOE, no Goberno de España e na contorna persoal e política máis próxima ao presidente Pedro Sánchez. Segundo, condenar as acusacións realizadas polos membros do Goberno de España e os seus socios atacando a xustiza e xornalistas que están destapando as tramas de corrupción que rodean a Pedro Sánchez. Terceiro, exixir ao Goberno de España a inmediata depuración de responsabilidades políticas derivadas dos casos de corrupción coñecidos nas últimas datas e solicitar dos seus socios nas distintas institucións a revisión dos acordos de goberno ou apoio político. Carto, requerir ao Goberno de España que, de xeito urxente, adopte as medidas necesarias para garantir a colaboración activa con todas as instancias xudiciais, parlamentarias e administrativas que investigan posibles irregularidades na súa xestión. E quinto, solicitar ao presidente do Goberno de España a disolución das Cortes e a inmediata convocatoria das eleccións xerais para permitir que os españois, a través do seu voto, abran un novo tempo político. Moitas gracias. Ten a palabra don Carlos Gómez. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, en primeiro lugar, para ser moi claro e moi conciso, calquera persoa que se dedique á vida pública e que ocupe un cargo público, sexa na administración que sexa do color do que sexa, e non cumple ca legalidade, despois de ser xulgado o caldeiro. Chámese concretamente Santos Cerdán, Ábalos, Coldo e incluso Pedro Sánchez. Esa é a postura do Partido Socialista Obrero Español de Baiona. Non vou falar pos demais, pero falo, xa que atraen aquí, falo pola agrupación local en representación do Grupo Municipal. En segundo lugar, esta moción non a presenta o Partido Popular de Baiona. De feito, vai haber unha convocatoria, se non está xa, da Diputación de Pontevedra para este viernes ás 13 horas dun pleno urxente para debatir sobre este tema. Por lo tanto, o que sí pode decir, señora Álvarez, é que está unha moción do Partido Popular dende Madrid, como casi todas. En terceiro lugar, afóndase no relatorio, dice que se afóndase nunha situación de crise e confianza nas institucións e na neutralidade institucional sen precedentes na democracia. Non é unha situación sen precedentes. Sí, bueno, fai uns meses a un ministro do señor Rajoy o meteron na cárcel, o condenaron a cárcel. Quero dicir, hai precedentes, por desgracia, por desgracia. O Partido Popular, como todos sabemos, e isto non vai de que tú más, porque non va de eso, está pendente de casi 30 casos que están judicializados. E non vin o Partido Popular traer aquí unha moción para que se resolva iso na maior brevedade posible. Os casos de corrupción en política, e máis como está a situación na actualidade, e agora sí que falo xa concretamente do Partido Socialista, nos provoca vergoña, nos provoca unha repulsa absoluta a todos estes personaxes que para ben creemos moitas veces, pero sobre todo para mal, non deben estar nunca nunha organización política. Sobre todo, vostedes e nós, que non somos exemplo de nada, e a historia non lo dice, creo que deberíamos ter máis cuidado
e máis compromiso co que ven sendo a propia Constitución e, polo tanto, implica que as ferramentas internas que teñen as diferentes organizacións políticas teñen que ser moitísimo máis duras, teñen que ser moitísimo máis exhaustivas no control de toda a xente que está dentro das organizacións políticas e, por suposto, non pasar nin media. Aquí falan vostedes de colaborar ca Xunta, mire, ca Xusticia. Mire, o que sí lle podo decir que de momento, digo porque aquí hai un xuicio de valor que non é obxectivo, ou polo menos o noso entender. Mire, o que nos podemos asegurar, cousa que outros non poden facer, é que nos non destruímos ningún disco duro, non destruímos ningún disco duro. O allá poderamos decir todos isto, non? Vostede dice que isto non deixa ser unha opinión, que admite que non adianta eleccións o presidente do goberno Pedro Sánchez porque o pobo non está con el. Bueno, vostedes o que están dicindo aquí nestes momentos é quitarlle a legitimidade ao pobo deste país. Eu non sei se sabe como funcionan a Constitución, pero a Constitución ten as ferramentas para que, se hai un caso grave, ou así se entende, a representación de todo o pobo español tomen medidas como tomou no seu momento no ano 2018 cunha moción de censura. Eu xa yo dixen aquí e volvolle a repetir. A min preocuparíame que comigo non quera pactar as 3/4 partes do hemiciclo. Preocuparíame. E isto non quere decir que isto non chega a ocurrir. Se ten que pasar, que pase. O gallá todos amosáramos a nosa opinión en contra do que temos dentro do noso partido e que é malo para o noso partido. O gallá. Don Diego Pereira. Ben, primeiro, quero para que conste en acta, xustificar o meu voto a favor da urxencia e é, por o que falamos moitas veces, por un acordo tácito, pero non escrito que hubo, ou que eu vivín sempre en este Concello, que hoxe, dentro da miña óptica, casi se lo salta el Partido Popular, no sentido de que, cada grupo decide a urxencia según o seu parecer e, o resto nos comprometemos a apoiala para que haxa un debate. É simplemente, por eso foi o meu voto favorable da urxencia. Vale, como diría o señor Bahamonde, esto es una postura partidista, o no? O tampouco é unha postura partidista? Pois claro, lóxicamente, porque son un partido político, lóxicamente. Vale, eu primeiro, eso, que non achantan aquí, que ao final é folio e medio, estou me queixando un pouco de vicio, tampouco é que haxa que facer unha carreira para interpretar a moción, no? Pero que podían ter a cortesía de pasárnosla un poquinho antes para ter máis tempo, pero o primeiro que me chama a atención é que unha moción titulada ou que leva en repulsa da corrupción, pois en non sei cantos parágrafos eu non vexo as siglas do Partido Popular por ningún lado, cando son non sei se o sou eu PP máis, porque me dá igual eso de litumás ao que xogan moitas veces interesadamente ambas formacións, pero son tanto ou máis. Teñen tantos ou máis casos de corrupción históricamente no Partido Popular con o PSOE, sabes, digo, non me dá igual quen sexa o máis. Entón, xa empezando por aí, se falamos de corrupción, eu que vivín aquí votos do Partido Popular en contra de tratar, cando era a época de esplendor da corrupción do PP, que foi bastante, sobre todas estas temáticas, pois, me chama a atención que a hora mínima, o Partido Popular, veña como adalid da defensa da xusticia e do bo facer.
Despois, hai unha parte que sí que é a que a min me toca como representante do BNG, na que esta moción minte. As palabras que di vostede sobre que di Ana Pontón, que acusan a xustiza de incorrer en lawfare na súa loita contra a corrupción e alusión aos casos que están afectando o PSOE, esas declaracións non son do caso Santos Cerdán, que é bastante diferente, nos guste ou non, aos casos da muller do presidente e do seu irmán, donde digamos que o delito corrupto está máis difícil de demostrar, aínda que, evidentemente, a cuestión ética está fora de toda dúbida. Digo difícil de demostrar, non digo que non sexa, que non vou a xogar a ser xuiz. Entendemos ou entendo que o tema este de Santos Cerdán é completamente diferente. Eso, de ser certo, como parece indicar todo o que estamos sabendo, sí que se pode catalogar como corrupción, evidentemente. O sea, o BNG, ou eu en este caso, lóxicamente, se non se reformulan as propostas de acordo, na que evidentemente haya un punto ou se inclúa no primeiro punto, por exemplo, a condena do Partido Popular de Bayona, algo que eu en todo este tempo que vivín aquí nunca vin, a condena da corrupción do propio Partido Popular. Si incluímos un punto ou un parágrafo, incluso podo saltar algúns dos acordos que realmente, poderían collerse con pinzas, lóxicamente, pero vamos, en unha moción, en un documento que, falando de corrupción, non inclúa a condena do Partido Popular, non sei se logo, ou eu non vou a votar a favor e vou a posicionarme en contra. Doña Ruth Álvarez. Ben, voulle aclarar, señor Pereira, que esta moción non ven solamente polo último caso de Santos Cerdán. Se vostede se fixa no segundo parágrafo, falamos de a súa muller, o seu irmán, os dous últimos responsables da Secretaría de Organización do PSOE, polo tanto, números 2 do seu partido, e a persoa que nomeou como fiscal xeral do Estado. Polo tanto, se a señora Pontón falou neste sentido da muller do presidente, Pedro Sánchez, nos non mentimos, porque nos estamos a falar dos últimos casos de corrupción e non única e exclusivamente do caso de Santos Cerdán. Respecto á destrucción de probas, señor Gómez, ten que ver un pouquiño máis as noticias, os telexornais, porque penso que está bastante perdido. Informe da UCO que intervino 30.000 archivos a coldo e recuperou na nube parte dos que destruiu. Penso que está demasiado perdido. Debería de ver máis as noticias e ver como está o caso da investigación que está levando a cabo a UCO. Dígolle máis tamén, a UCO sorprendeu a Ábalos con unha modelo que lle axudou a ocultar probas durante o seu rexistro na súa casa. Podería estenderme moitísimo, pero é que é tan longo a trama que aquí hai, os escándalos que hai últimamente, que hasta comprendo que vostede se perda. Hasta o comprendo, fíxese. O que sí que está claro é que isto xa non se trata dun malestar residual. Agora mesmo xa isto estendese moitísimo máis alá do felipismo. Súmanse non soamente, non é que o pida as eleccións xerais, persoas tan relevantes do PSOE como Emiliano García Paje, presidente da Xunta de Comunidades de Castilla-La Mancha, tamén alcaldes do PSOE de diferentes municipios, alcaldes socialistas, antigos líderes territoriais. O malestar está crecendo de tal xeito que o que de verdade penso que sería de senso común, ademais vostedes que dicen que lle dá vergoña e repulsa, é que apoyaran esta moción. Neste caso, vostede que falou de medios,
Pois mesmamente hoxe, nun medio que non é nada sospeitoso de ser afín ao PP, o Faro de Vigo, sae unha enquisa, o 62% dos españoles reclaman eleccións. Os votantes dos socios parlamentarios de Sánchez, salvo a Esquerra, apostan por novos comicios. Non aposten por ter a vontade dos cidadáns pechada ou atada. Sexan vostedes valientes, rindan contas nas urnas e deixen que os cidadáns cos seus votos decidan o que si queren unha continuidade deste goberno ou si queren un cambio. Únanse a estas voces, alcen a súa tamén contra a corrupción do seu partido e rescaten o que queda do Partido Socialista. Don Carlos Gómez. Bueno, sigo insistindo. O Partido Socialista hoxe non está condenado, Vostede fala ou fai referencia neste caso de que Cerdán destruiu probas ou Coldo, perdón, creo que fixo referencia aos dous, se non me equivoco, pero bueno, sexa un ou outro. Coldo en referencia a Cerdán está falando de persoas, non está falando da organización política ata onde eu sei, ou sí. Ou sí. Bueno, eu, como tamén teño dereito a opinar, vou opinar. Mire, o ano que ven, en maio do próximo ano, empeza o xuizo sobre a Kitchen. Gustaríame saber se vostedes van a apoiar o acordo que hai dos socios de goberno para liberar os políticos do aforamento. Creo que sería importante que tamén o Partido Popular, eu sei que non me van a contestar porque teñen que preguntar arriba, se poden estar a favor ou en contra, ou que veña ditado arriba, vostedes o van a aceptar. Eu creo que é un paso a dar. Un paso a dar que ademais se deu por responsabilidade tamén nestes días. Vostede fai referencia de aquí, de que o Partido Socialista ou neste caso o presidente do goberno na proposta de acordo non tomou ningún tipo de decisións, e si as tomou. Vostede está faltando a verdade co que están dicindo, ou vostedes están faltando a verdade co que están dicidos aquí. Outra cousa é que vostedes o compartan. E aí entra o partidismo que facía referencia ao señor Pereira. Vale? Nós, insisto, nós queremos que isto chegue ata o final, salpique a quen salpique, pero tamén lle digo unha cousa, vostedes fan referencia ao fiscal xeral do Estado, a muller e o irmán do presidente do goberno. Bueno, creo que hai bastante baixeza ao respecto, pero eu hoxe aquí o digo públicamente, ademais vai quedar grabado, eu hoxe poño en dúbida, vale, a separación de poderes desta democracia, eu sí apoño. Eu sí apoño. E el tiempo, que claro, los poderes son los poderes, pero o tempo xa miraremos o que di o respecto. Falábase antes da liberdade de prensa e falábase das interpretacións que pode haber ao respecto, que as cales eu facía referencia por parte da xusticia ou dos xuíces. Non sei se miraron cando se imputou ao fiscal xeral do Estado a reacción dos periodistas que foron testigos no xuicio en contra ou na fase de instrucción en contra do fiscal do Estado. Ou iso tampouco conta. Bueno, a min axúdame a ter unha posición moi personal ao respecto disto. Falo unha opinión moi personal. E volvendo ao que decía antes, a vontade do pobo é do pobo e hai unha representación. E vostedes fan aquí referencia a que Pedro Sánchez di que non vai a unhas eleccións porque vai que as pode perder. máis ou menos o que veñen dicindo aquí. Pedro Sánchez nunca dixo iso.
Pedro Sánchez dixo que no ano 27 o povo decidirá, como sempre, nas eleccións. Menos cando queren vostedes, dice. Menos cando queren vostedes, non? Creo que, aparte de, por suposto, ser partidista, creo que, ademais, están poñendo o carro diante dos bois. Veremos onde remata isto. E insisto, vou a empezar, ou vou a rematar, perdón, por onde empecé, condenando calquera caso de corrupción en calquera organización política e máis no Partido Socialista, porque sí que é certo que creo que a política non solamente nacional, senón a nivel internacional está nun momento tan perigoso que non vai a depender das decisións que poda tomar nun futuro inmediato Pedro Sánchez. E o Partido Socialista vai a votar en contra. Don Iago Pereira. Ben, primeiro, porque, bueno, insiste a señora Álvarez en meter ao BNG no saco, insisto, e isto é opinión personal, o tema Coldo, o tema da irmán, que xa dixen na primeira intervención, o tema da esposa, incluso o tema de Ábalos, é distinta corrupción, insisto, que non digo que non sexa punible ao de Santos Cerdán. Estamos falando ao final do que o grave é a corrupción política ou a corrupción sistémica, falemos. E que mo diga a representante dun partido que aínda a día de hoxe non recoñece quen é M. Rajoy e que ten tela. Na corrupción sistémica dun partido non, como non eu sí, insisto, é unha opinión personal, non é, eu aquí non veño a lección. Como? Sí, moi ben. E señora Almuiña, eu lle pregunto, para vostede... Señora Almuña, xa que me está vostede interrogando, eu lle interrogo, a ver se me contesta. Para vostede, quen é M. Rajoy nos papeles de Bárcenas? Moi ben. Bueno, pois eso. Volven a xogar ao famoso xogo este de "y tú más", e evidentemente quen perde esa batalla é o BNG. Porque o BNG dos grupos presentados aquí é o máis limpo. Eso sin lugar a dúbidas. Eso é así, entón, xoguen vostedes ao "y tú más". E nós, evidentemente, non estamos pola corrupción. Despois, que máis será? Sí, insisto, como fixen a proposta de incluir ao tema do Partido Popular, cando se fala de corrupción e non me contestaron porque non van a incluíla, pois eu, o BNG, mantén o voto en contra. Gracias por contestar, señora Muña. Doña Ruth Álvarez, para rematar. Bueno, xa para rematar, é bastante grave que escoitar da súa boca que pon en dúbida a separación de poderes. É moi grave, foi o que escoitei, o mellor entendín mal. Estou no meu turno de palabra, se non lle importa. Como é grave tamén, moi grave a crise de confianza nas institucións e na neutralidade institucional, como ben decíamos aquí. Ese contexto está provocando, tal e como dixemos, unha perda de legitimidade institucional gravísima e a degradación do marco democrático e a ruptura de confianza da cidadanía no Executivo e nos representantes que o sustentan. Estes feitos solamente se poden superar con inmediata convocatoria de eleccións xerais. E vostede que di que, se non recordo ben a frase como dixo, de que había que esperar o 2027, non, para ter eleccións, porque vostedes sempre esperan a que toquen eleccións. A moción de censura que se fixo, penso que non foi esperar a que pasaran os 4 anos de legislatura, a que se lle fixo a Mariano Rajoy. Espere un momentiño.
falando de M. Rajoy, agora cambiou, mudaron, agora é Pedro Punto. Último xa para rematar, esa moción da que falo foi defendida casualmente, fíxese ben, polo diputado naquelas, o señor Ábalos, solo como lembranza, pero, sin entenderme máis, volvemos a reiterarnos na gravidade da situación actual, na gravidade da perda de confianza e a necesidade urxente de esa convocacións de eleccións xerais. Muchas gracias. Ao final, aunque haya momentos que nos dispersemos, ¿no? A realidade é esa. De feito, o Partido Socialista en Portugal, por moito menos, convocou eleccións, ¿no? É un tema democrático e, desde logo, con resultados do CIS, do último CIS, eu convocaría inmediatamente eleccións, porque, según ese resultado, va a ganar o Partido Socialista e con eso xa estaría todo resolto. Procedemos á votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Pasamos a rogos e preguntas. Algún rogo? Algunha pregunta? Señor presidente, é que me teño que marchar, entón non teño ninguna pregunta, entón, vale, abandono o pleno. Grazas. Carlos. En primer lugar, empezamos polo rogo. Sí. Gustaríanos saber por que o Concello limpou, se non me equivoco, a rotonda de Faro Silleiro cando é dunha carreteira autonómica. Foi a semana pasada, se non é unha pregunta. Cando se van a poñer as pasarelas e papeleras das playas e cal é a situación laboral da persoa que agora mesmo está levando o tema do sonido do Concello. Esas son as preguntas que facemos neste. Procedemos a las de la anterior. ¿Cuáles tenemos pendientes? Vale. Pois, con respecto aos orzamentos para este ano do 2025, dentro do capítulo 151, reservado á área de urbanismo, plan e xestión, destina as seguintes cantidades económicas: 40.000 euros a modificación e revisión do PECHAP para a corrección e actualización dos distintos artigos e fichas. 40.000 euros para a redacción do plan de dinamización do centro histórico, instrumento necesario para definir as distintas actuacións previstas no plan Resurbe, ao cal o Concello de Baiona aderiuse o ano pasado. Perdón. 15.000 euros para modificacións do plan xeral número 3 necesario para a revisión e corrección dos distintos artigos do plan. Falabades que pronunciades tamén o da policía de... Sí. Se me permiten. No, eso se acaba definindo no PPT, na parte cando se saque a licitación. Aí se salen todas as condicións. Ahora, o que se está facendo é co equipo urbanístico que definan eles cales son os apartados que queren modificar, que consideran que deben modificarse. Falan vostedes da policía, precisamente esta fin de semana xa houve policía, e pese ás baixas do persoal seguiremos reforzando os 3 turnos de atención. Respecto a preguntas sobre
si para este ano 2025 vaise sacar a licitación do contrato de enerxía eléctrica, que, como ben sabemos, está en precario dentro do ano 2021 e 2022, saber se vai sacar a licitación. Estamos traballando para que en este 2025 este con contrato en vigor para erradicar os seus 4 anos de inacción. Nos, en 2 anos, estamos facendo o que vostedes non fixeron en 4. Muchas gracias. Gracias a todos. Buen día.